Foi unha boa idea vir pasar estes días aquí en Outes, rodeados de paz e natureza. Namorei da maxia deste concello. Nunca esquecerei a beleza do río Tambre e a súa desembocadura, que me fan lembrar o final e o comezo de tantas cousas. A ponte Nafonso e os seus 20 arcos, que percorremos como vento suave que peitea esta costa. A praia de Broña, coa súa area fina, arrolada polo Atlántico e polo sol das Rías Baixas, coroada con orgullo polo monte Tremuzo. Tampouco esquecerei a grandeza da súa ría. Os peiraos do Freixo e San Cosme, co seu trafego habitual, onde asistimos á rutina da xente do mar. Os petróglifos de Fontemoureira, tan vivos como se estivesen a ser inscritos agora mesmo na rocha. Os cruceiros, igrexas e capelas, a tradición dos sancosmeiros. Nunca esquecerei os versos do poeta Añón, que cantaba esta terra, no medio dunha eira, como levado por celestes fadas. A impoñente pedra Serpal, un lugar máxico no que a serra protexe ese sentimento de comunidade, a un tempo actual e ancestral. Nunca esquecerei este recuncho entre o mar e a terra, no que o tempo se detén pra lembrarnos que todo remata e comeza en Outes.